Lugar na Lubre, Víctor Freixanes, Emilio Pérez Nieto, Rosa Rodríguez Álvarez e a Asociación A Galea levarán as medallas Castelao 2025. Así anunciou hoxe o presidente da Xunta, que salienta o galardón como un dos máis importantes que se outorgan na nosa comunidade. As medallas Castelao 2025 xa teñen galardoados. Luar na Lubre, Víctor Freixanes, Emilio Pérez Nieto, Rosa Rodríguez Álvarez e a Asociación Galega de Afectados pola ELA. Rueda salientou que unha das medallas vai para o grupo Luar na Lubre, unha das bandas de música de raíz máis internacional de Galicia e que neste 2025 celebra o seu 40 aniversario. A primeira medalla de Castelao será outorgada ao Grupo Luar na Lubre, que é unha das bandas de música de raíz máis internacional de Galicia. Este ano celebra máis o seu 40 aniversario. Méritos creo que de sobra coñecidos, máis de 400.000 discos vendidos, 2.000 concertos en máis de 30 países, un dos mellores embaixadores da música galega, ten participado en festivais folk os máis importantes do mundo, compartido escenario con estrelas como Mike Oldfield, The Cos, os Waterboys, en definitiva son moitos os méritos que os acompañan. No eido cultural tamén recibirá unha das medallas Castelao o escritor e xornalista Víctor Freixanes, quen estivo á fronte da Real Academia Galega durante os últimos 8 anos. O seguinte galardoado como medalla de Castelao é o escritor e xornalista Víctor Freixanes, un das voces máis importantes da literatura galega das últimas décadas, autor de obras como A cidade dos Césares ou Caballo de Ouros. Ten moitos galardós, o Premio Nacional da Crítica, o Torrente Ballester, compaxina a súa faceta de escritor coa docencia na Facultade de Xornalismo, é articulista en varios medios de comunicación e, ademais, como saben, ven de finalizar recentemente o seu período como presidente durante 8 anos da Real Academia Galega. O Consello recoñece con esta distinción a labor do empresario Emilio Pérez Nieto, presidente honorífico do Grupo Pérez Rumbao, líder no sector da automoción en Galicia con 50 compañías, 60 talleres e case 2.000 empregados. Seguinte, terceira medalla de Castelao para o presidente honorífico, a día de hoxe, do Grupo Pérez Rumbao, Emilio Pérez Nieto. O Grupo Pérez Rumbao é unha das empresas líderes no sector da automoción en Galicia, 50 compañías, 60 talleres, casi 2.000 empregados. Emilio Pérez Nieto leva dende os 23 anos ao fronte da súa empresa, convertendo en todo un referente, ademais foi presidente da Confederación de Empresarios de Galicia, a Asociación Galega de Empresa Familiar e do Foro Económico de Galicia. Outra das medallas recae este ano na doutora Rosa Rodríguez Álvarez en representación dos médicos de atención primaria de Galicia. Tras 35 anos exercendo no Centro de Saúde de Adormideiras, na Coruña, acaba de iniciar a súa xubilación. A cuarta medalla de Castelao otórgase a doutora Rosa Rodríguez Álvarez, médica de atención primaria, recientemente xubilada, un recoñecemento, por suposto, a ela mesma, e a todos os persoas que traballan na medicina primaria en Galicia. Ela é un perfecto exemplo da dedicación, da constancia e mesmo da paixón coa que exerceu o seu traballo. Logo de 35 anos, como decía, xubilouse no Centro de Durmideiras da Coruña e non hai máis que ver o cariño co que a despediron os seus pacientes, os seus compañeiros, para constatar a pegada que deixa na sanidade pública e con ela moitísima xente que traballa diariamente e que se vai xubilando tamén. Por último, o Consello acordou tamén concederlle unha medalla á Gaela, entidade sen ánimo de lucro que traballa dende o 2009 para visibilizar a enfermidade da esclerose lateral amiotrófica e mellorar a calidade de vida dos afectados. A quinta e derradeira medalla é para a Asociación Galega de Afectados de Esclerose Lateral Amiotrófica, a Gaela. Unha entidade que traballa dende o ano 2009 para visibilizar e representar os dereitos destes pacientes e as súas familias. Foi, como saben, Galicia foi pioneira, e o sigue sendo a día de hoxe, no apoio a estes pacientes e, polo tanto, o recoñecemento a esta asociación e as persoas que sufren, son enfermos dela en Galicia. Creemos que algo obrigado, moi merecida esta medalla como as outras 4. En materia de política social, o Consello da Xunta aprobou hoxe interpoñer un recurso de inconstitucionalidade contra o Real Decreto Lei que lle impón a repartición de menores migrantes ás comunidades autónomas. Acordamos, foi o acordo que tomamos hoxe, interpoñer un recurso
contra o decreto que regula o reparto de menores estranxeiros non acompañados, recurso ante o Tribunal Constitucional. O ditamen do consultivo, un ditamen detallado, dá varias razones, argumentos xurídicos. O principal é que hai unha invasión clara de competencias das autonomías, traballar a feitos consumados, que somos as que temos realmente as competencias en materia de asistencia social e protección dos menores, se fai unha distribución sin obxectivar e sin ter en conta os que teñen que prestar o servicio, que son. Na sanidade, a Xunta vende autorizar o investimento de 15,6 millóns de euros na compra dos primeiros medicamentos de terapia xénica para o tratamento da hemofilia B. Estou me referindo aos enfermos, unha das enfermidades raras que afecta en Galicia a día de hoxe a 51 pacientes diagnosticados. Estou falando de hemofilia tipo B, unha patoloxía hereditaria que causa trastornos na coagulación do sangue e que afecta maioritariamente aos varóns. Decía que hai 51 pacientes diagnosticados en Galicia, 37 varóns e 14 mulleres, e hoxe o que acordamos é que Galicia sexa a primeira comunidade en España en tratar cunha terapia xénica a pacientes con hemofilia B. En economía, o Goberno galego activará unha liña de préstamos de ata 1 millón de euros por empresa para apoiar as compañías afectadas polos arancéis de Estados Unidos. O núcleo central das medidas financeiras impulsadas pola Xunta son estes préstamos presentados ao Consello da Xunta de hoxe, unha nova liña de préstamos directos do IGAPE, especificamente deseñada para as empresas galegas afectadas polos novos arancéis estadounidenses. Esta nova liña integrase na liña xeral de financiamento empresarial, que saben que é única, que ten o IGAPE e que está dotada actualmente con 50 millóns de euros ampliables en todo caso. O obxectivo é dotar de liquidez a longo prazo as empresas afectadas polos arancéis, facilitando a transición cada mercados alternativos sen comprometer a súa viabilidade nin a continuidade da súa actividade produtiva. Que requisitos teñen que ter as empresas para poder entrar nesta nova liña de préstamos?